Ola, que tal? Benvidos unha vez máis a este programa que nacía fai pouco en Galicia Soando. Un programa que dedicamos a coñecer polo miúdo as distintas agrupacións folclóricas da nosa terra. Hoxe temos, por suposto, temos un grupo convidado pola súa banda, pois a persoa responsable deste grupo. Estamos falando de Froles Novas. Estamos falando da súa directora Mercedes Dafonte. Mercedes, hola, que tal? Benvida a Galicia Soando. Hola, boas tardes. Moi ben. Bueno, antes de que entremos en materia e que vayamos comentando datos e detalles da agrupación Froles Novas que ti dirixes, si che parece, permíteme dar así como algún dato histórico desta agrupación para que os nosos espectadores teñan unha idea xa dende o principio de quen é o grupo a quen dedicamos hoxe Galicia Soando. Este grupo folclórico Froles Novas naceu no ano 1978 no barrio de Lavadores para recuperar raíces e peculiaridades tanto de Galicia como tamén de Lavadores en particular. Na actualidade consta de 50 bailaríns distribuídos en 3 grupos, que serían o grupo infantil, chamado Pequenas Froles, o grupo de medianos, Feiticeiros, e o grupo principal, Froles Novas. Como xa dixemos, a agrupación está dirixido por Mercedes Dafonte Fontao, que está tentando, dende o comezo do seu traballo, de que os máis novos se interesen pola tradición encauzándoos a través das súas clases. As coreografías son creadas pola profesora. En canto ao vestuario, hai que decir que ten un gran valor artístico reflexando distintas épocas e tamén distintas clases sociais. Como curiosidade, decir que os primeiros pasos de calqueira membro de Froles Novas comezan na escola de baile, en Pequenas Froles, dende os 3 anos, máis ou menos. Aí xa os pequenos comezan a interesarse pola tradición, o traverso do baile. As clases son impartidas pola directora do grupo e tamén decir que dende fai xa máis de 10 anos a agrupación folclórica Froles Novas organiza o Festival Folclórico Internacional da Amizade Maruja Méndez, do que xa falaremos no seu momento. É un festival que conta con un único acto, pero logo celebras unha cea de confraternización, etc. Falar tamén do grupo de gaitas Meigallos, que foi creado no ano 1998, naquel momento sin unha dirección dunha persoa en concreto. Era un grupo de amigos que se xuntaban nada máis que para disfrutar da música. Co paso do tempo, os componentes foron variando e na actualidade conta con 2 gaitas, María e Xosé, tamboril, a cargo de Iván, e percusión variada, da Vila e Cristian. Ten actuado en festivais internacionais, ademais de en distintos puntos de España, como, por exemplo, en Portugal, Francia, Italia e Rumanía, ben en solitario ou tamén acompañando a Froles Novas. Salientar como persoas senlleiras dentro da formación deste grupo, por exemplo, a Manolo Solla, de Cangas, que empuxo a cimentación deste grupo, xa que os 2 gaiteros aprenderon a tocar xunto a él. E tamén citar o mestre Manolo Cruces, que foi guiando o grupo entre os anos 1999 e 2002. Hai un montón de actuacións das que, por non ser demasiado extenso, non vou citar agora. Logo xa falaremos e xa Mercedes nos dirá algunhas cousas de distintas actuacións que teñades levado a cabo por distintos puntos. Pero comezando, eu preguntaríache, Mercedes, aínda que xa algún dato foi caíndo por aí, como xurdiu o grupo de baile Froles Novas? Contanos ti que tes a información de primeira man. Boas tardes. Pois este grupo formouse na Asociación Vecinal e Cultural de Lavadores no ano, diximos, de 1978. No 1990 collín eu a dirección do grupo.
Empezamos con moi pouquiños alumnos, moi pouquiños, e o grupo pois foi crecendo, pois hasta que se converteu en unha gran familia, que hoxe o grupo Flores Novas hai que decir que é unha gran familia, non é un grupo donde confraternitamos todos, donde cando vamos a unha actuación ao mellor pois somos tantos queremos ir de visita, non podemos ir todos porque queremos ir xuntos á mesma cafetería, ao mesmo... É unha gran familia. E así, pouco a pouco, foi crecendo hasta o día de hoxe. E tamén teño que decir, perdón, que o grupo, inda que entra xente xoven, xente nova, xente que empezou desde moi pequena, sigue sempre. Bailan eles, bailan as súas parellas e bailan os seus fillos. O sea que varias generacións no mesmo grupo. Ti sabes, Mercedes, que ás veces neste tipo de agrupacións adoita pasar que a parella que ven, digamos, de fora acaba levando para fora o membro da agrupación. Neste caso é a inversa, non? A parella consigue que a súa parella que veu de fora se quede, non? Casi sempre é así, casi sempre é así. A muller, máis ou menos, trae o home. Quedan os dous no grupo. E despois teñen nenos e os nenes siguen no grupo. O sea que toda a familia. Perfecto. E tamén hai irmáns, curmáns. É unha familia, en xeral. Contanos que significa este grupo, particularmente para o barrio de Lavadores, pero tamén para todo Vigo en sí. Pois pa parroquia de Lavadores é un grupo que lle dá un pouco de vida polas actuacións, polos nenos que veñen aos ensaios. É un grupo pois, que lle dá nombre á parroquia de Lavadores cando saímos. Este ano, por exemplo, perdón, fai 3 anos, porque este ano coa pandemia non se saiu, estuvimos en Austria e en Croacia. En Croacia se ganou el primer premio un festival internacional Lerón, el festival máis importante que hai en Croacia. Bueno, pois vimos moi contentas, salimos na prensa e sempre coa parroquia de Lavadores, o nome da parroquia de Lavadores. Aparte do nome do grupo, claro. Agora mesmo, na actualidade, como está organizado o grupo? O grupo é un grupo bastante familiar, como xa dice, bailan os fillos, bailan as nais cos fillos, os pais, bueno, bastante. Ensaiamos un día a semana, solamente, o venres, porque así non se lle quita tempo aos rapaces de estudiar nin a xente que traballa. E tamén temos universitarios estudando fora, é o xeito de que podan vir os ensaios. Intentamos acudir todos os vernes, pero se algún día non podemos, pois non se vai, non pasa nada. Pero, como lle vou a decir? Como lle decía eu, isto é como uns ensaios, unha parte lúdica na que cada semana nos citamos para pasar un rato a familia, unha familia tradi, por dicir algo. máis ou menos. E despois, a nivel directiva, son os propios componentes do grupo os que levan os o papeleo, os contactos, as actuacións, e non solamente do grupo de baile, sino tamén do grupo de meigallos, de gaitas. Bueno, pois así o vamos levando. Chegamos a un punto importante e interesante desta charla que estamos mantendo. Mercedes, realmente as institucións están axudando a que o grupo se manteña en activo? Realmente axudan de verdade ou hai que decir que sí por quedar ben? Pois un pouquiño hai que decir que sí por quedar ben. Eu creo que o folclore da cultura é o escalón máis baixo que hai. Van axudando máis a outra parte da cultura que o folclore. O folclore está un pouquiño gracias, eu creo que a labor que facemos pois os mestres, os monitores, como se queira chamar, de baile, que tratamos de vincular desde moi novos os nenos que están na escola xa, e tratamos de meter o gusto polo tradicional, incluído a música, o baile,
para que coñezan o vestuario, o todo o que é as costumes, que compartan o xeito de facer o que os nosos e comprender o que facían os nosos maiores. Este xeito pois, é a forma que temos para inculcar un pouco que a xente conoza pois todo isto, a música, os instrumentos, o vestuario, pero o noso grupo, teño que decir que nadie nos dá un patacón, por decir, temos nós que financiarnos cando viaxamos a cualquier sitio con nosos propios cartos, poñeros de noso bolsillo, ou as actuacións, pero nadie nos dá nada, como me supoño que a maioría dos grupos de folclore. Supoñemos que o folclore sigue sendo a irmán pobre de todo isto, non? Exactamente, eu teño que decir que sí. E non se dan conta que os traxes valen muitísimos cartos, porque para facer un traxe de baile ou comprar unha gaita ou comprar cualquier instrumento, nós contamos con varios premios de vestuario, tanto en decotío como de gala. Tamén temos premios de baile, mellores bailarinas, temos os premios as mellores coreografías, as reanxadas, o sea que somos un grupo humilde, pero que tratamos de levar, cando vamos por aí, que vean a nosa cultura, que temos bons vestuarios, que non é só, porque me fixo moita gracia un ano que cando estuvimos en Austria, un grupo folclórico de España, decían, de España, e nos decían, faltan como si las castañuelas, como se fora o andaluz, que non conocían o noso folclore. Pois, que precioso, que traxes, que tal, e non se... É o que di usted, o irmán pobre, que dices ti. Claro, claro. Parece ser que por aí arriba aínda todos somos toureiros e imos todas con traxe de faralaes, non? Eu creo que sí, que non coñecen o noso folclore, non coñecen as nosas costumes, non coñecen os nosos músicos, as nosas cantareiras. Cuando estuvimos en Croacia, pues me gustó muchísimo. En Croacia, cuando saímos a bailar, a xente de pé, incluso, teño que dicir outra vez, repetir, que era un festival internacional, el Festival Lerón, que é bastante famoso ali, e cando nos miraron bailar, que nos deron o primer premio, pois non máis que felicitacións en todos lados. Quero supoñer, que a partir da emisión deste programa, por facernos algunha ilusión, estas cousas van cambiar, non te preocupes. Xa irán cambiar. Oxalá. A ver se é certo. Contanos, temos aí unha actuación pendente, pero antes quería que me contaras un poquinho como é o nivel de implicación da xente do entorno con este grupo. Dos bailaríns? Da xente en xeral, da xente que de alguma maneira rodea o grupo ou ten algunha vinculación co grupo. A xente que ten vinculación co grupo son os pais. Os pais, despois está a agrupación, que tamén, é o que nos axuda a veces a movernos e tal, un pouco, a Asociación de Centros Culturales, pero despois es que o folclore non sei que decir, non sei. Nós cando me recorda cando viñemos de Austria, diximos no Axuntamento que habíamos ganado o primer premio e Cello, para que, nos reconocían un pouco a nosa labor tamén, non lle deron, como, non se implican, non pasa nada, o folclore está aí, sí, pero non... Cando volvíamos de Croacia, había un grupo tamén bailando que me parece que levou o segundo premio de Italia, perdón, e paramos ali, estaban poñéndolo pola televisión, o grupo non sei que de Italia, pois deronlle o segundo premio, e nós aquí, ni en Vigo, nada. Non, ni na prensa. En fin, o sea que... vamos a mirar cara ao outro lado, de momento,
Eu creo que sí que é E se mellor. che parece, agora sí, porque de charla xa imos ben, así que os nosos espectadores tamén merecen ver algo máis que a nós os dous falando aquí sen tino, non? Sen ningún freo. Que che parece si lle prestamos atención a unha actuación das pandereteiras que actúan nun momento no programa Luar da TVG, logo xa nos contarás un pouquiño desta actuación. Vémolos, paréceche? Moi ben, moi ben. Pois adiante con esa actuación. Bueno, Mercedes, aquí estamos outra vez. Vendo estas imaxes, que lembranzas che veñen aí á cabeciña? Que teñen unhas voces fora de serie gracias á súa mestre, que é Tamara Costas, son o grupo Tarambainas. A mí encántame, quitan moitísimos premios por todos os lados que van. Que vou a dicir delas? Bailan no grupo, despois tocan en Tarambainas con Tamara Costas, como xa dicen, colaboran con nos tamén, porque son nenas que bailan. Que vou dicir, a mí encántame. Bueno, seguimos coa nosa charla. Neta, que vou a falar mal. Seguimos entón coa nosa charla. Cítanos, non dunha maneira moi demasiado detallada, porque senón o tempo bótasenos en riba, pero sí, algunhas das actuacións máis importantes que teñades feito en Froles Novas. Pois, desde logo, en Francia, estuvimos en un festival con 13 países, cada un mellor, moi ben. En Italia, en Francia estuvimos en Lyon e en Marsella, me parece que foi. E despois, la de Italia tamén, en Rumanía, preciosa. En Rumanía nos acompañou Xosé Antonio, unha actuación preciosa. Hai que decir que unha das mellores actuacións que vimos. Despois tamén estuvimos en Portugal e despois aquí en España, pois en moitísimos sitios, Madrid, en Almudena, en Sevilla, en Cantabria, en Asturias, León, Cáceres, Badajoz, en Galicia, moitísimas tamén. Un festival tamén que estuvimos en Santiago, en El Apóstol, unha actuación preciosísima con uns grupos boísimos tamén de aquí. E, bueno, hai moitas, podríamos decir, de cada unha tes un pequeno recordo. Contanos un pouquiño, así, a modo de pinceladas, esa actividade que facedes cara ao público dunha maneira tan especial como é o festival que desenvolvedes. Contanos algo. El Festival da Amizade. O Festival da Amizade
Pusemos o nome de Maruxa Méndez porque esta muller foi unha persona daqui de Lavadores que desde moitos anos, bueno, máis de 50 anos, ela empezou a levantar o folclore con nenas do barrio, con un coro que empezou tamén con pouquiña xente. Ela fixo crecer o folclore muitísimo. Creo que todos debemos de estarlle un pouquiño agradecidos. Entón, lle pusimos ese nome. Todos os anos facemos o festival un pouco dedicado a ela, a Maruxa Méndez. Bueno, teñen grupos de fora, onde vamos nos a veces, é un festival para o barrio bastante importante. Falando dos integrantes do grupo, adoitan a ser do propio barrio ou tamén hai de outras zonas de Vigo? Non, hai de todas as zonas de Vigo, pois de moitísimas zonas, hasta de fora de Vigo, de Chapela, que se pertenecen a Redondela, de Colla, de Moaña, de centro de Vigo, de varias parroquias, pero non só son de ali. Empezamos con xente dali, nenos dali, pero despois, como o grupo vai crecendo, pois hai xente que lle gusta e prefire vir a noso grupo. Pois que siga medrando. Contanos, ademais do baile da música, algunha cousa que queiras salientar do Concello de Vigo? Do Concello de Vigo, pois o Concello de Vigo, o Concello está traballa moito pola cidade, está moi bonito, temos uns espectáculos moi bonitos como as cabalgatas de Reis, como unha batalla que antes chamábamos a batalla de flores, as carnavales, que desfilan moitísimas carrozas, o Entroido, máis ben. Bueno, o Concello de Vigo está todo ben. O Concello de Vigo é precioso. Se tiña que vendelo, empezaría polas CIES e non sei por onde terminaría, porque é o noso Concello. Que vou dicir del? Como toda Galicia. Bueno, xa que falas de vender, xa che preguntarei despois canto pides polas CIES. A ver se chegamos a un acordo. Pero de momento imos seguir vendendo un pouquiño Vigo, se me permites, e imos pasar a un vídeo que nos vai a amosar un pouquiño como é esa fermosa cidade. Logo seguimos, Mercedes. Moi ben. Bueno, que lles pareceu? Que vos pareceu esta pequena andaina por Vigo? Imos a continuar dentro de Galicia soando, falando de Froles Novas, falando de Mercedes, que está connosco e que nos leva comentando xa un montón de cousas importantes en torno a este grupo. Pero agora é o momento, eu creo, de centrarnos un poquinho máis na túa figura, Mercedes. Como foron os teus inicios no mundo do folclore? Pois nós éramos 5 irmáns, unha morreu e a que morreu, que era maior, pois empezou con Maruxa Méndez a bailar, nos fomos todas detrás dela, unha despois de outra, eu levo pois desde
non sei, desde os 6 anos, 5 anos, nunca deixei de bailar. Conocei a meu home alí, meu home tamén baila, a miña filla tamén baila, miñas netas tamén bailan, meu home tamén bailaba, sobriñas e sobriños, vivimos o folclore, non solamente o baile, cantareiras, contábamos contos destes de antigos, daqueles que se contaban antes, de galegos, e así estamos toda a familia, sempre estuvimos, a mí encántame, tendrá que chegar o día que o deixe, porque xa sou maior, pero bueno, como me gusta tanto, que lle vou a decir? É digno de admiración, porque se levas bailando desde os 6 anos sin parar, isto é un caso, Bueno, pero para xantar polo menos pararás un momentiño de bailar ou tamén xantas bailando? Para xantar e para dormir tamén, tamén. Bueno, xa me parecía. Dime unha cousa, Mercedes, desenvolvedes algún tipo de traballo de investigación, tanto a nivel teu persoal como a nivel do grupo? Pois agora menos por a pandemia, porque os rapaces están estudiando, están na universidade e poden salir menos porque o fin de semana que veñen a casa e que teñen moitos exámenes e que é difícil decirlle, pois vamos a recoller ou vamos, pero bueno, en seu tempo o fixemos. O fixemos. Falemos de futuro, falemos de proxectos, Mercedes. Contanos algunha cousiña que teñades aí en preparación de cara a un futuro máis ou menos próximo. Pois nós tiñamos moitísimas cosas en mente, pero como a todo mundo, como se sabe, esta pandemia que viu nos tachou a todos. Xa fai, claro, un ano e estamos sin ensaiar, entón temos que empezar a retomalo agora, a ver se agora xa nos abren un pouquiño máis as portas para poder ensaiar e retomar as reunións, porque temos que viaxar e temos que bailar e temos que dar clases e temos que inculcar aos alumnos a gran familia que somos e temos que seguir co noso folclore, con nosa cultura, que é unha cousa importantísima na nosa terra. A parte nos viaxes, cando se fai un viaxe con nenas e nenos, é como se crea, máis se crea a familia, se crea a familia e se crean uns vínculos de convivencia que son moi bonitos e que eso non se pode deixar, temos que retomalos xa, pero bueno, hai que esperar. Finalmente, unha pregunta así que require que nos des unha resposta o máis sinceira posible. Como ves a situación actual do folclore en Galicia? O folclore o veo ben, creo que o folclore vai para arriba porque hai xente que é moi loitadora e que lle gusta que isto non se perda e que temos que entre todos facer que cada vez sea mellor e que se dé máis a conocer e que non se perda por nada do mundo, nin as costumes, nin as tradicións, nin nada do noso. Ben, pois, ata aquí chegou o noso tempo, así que imos rematar, non podía ser de outra maneira, véndovos bailar. Así que, Mercedes, foi un placer charlar contigo, foi un placer escoitarte con todos eses datos, tanto históricos como anecdóticos deste grupo, Froles Novas, e se che parece, pois nada mellor que despedirnos con esta actuación do voso grupo. Vervos bailar vai ser todo un placer tamén. Mercedes, ata unha próxima ocasión. Moitas gracias. Hasta outra.
cuando hacen las tablas aún se ve un poco. ¿Lo ves? Que ahí destaca.